Cádiz. O pobo galego enloita pola defensa da terra, pola defensa da vida ante a extorsión e o espolio dos seus recursos naturais, a devastación do seu patrimonio cultural e natural, fonte de recursos para unha vida plena e saudable, o extractivismo e a depredación enerxética por parte de multinacionais estranxeiras con intereses presentes e con vistas ao futuro no noso territorio, baixo o amparo político autonómico e central. Un atentado ecolóxico legitimado que pon en xaque os valores e recursos que posibilitan a vida económica e social de toda unha comunidade e a saúde do seu entorno natural. Unha agresión aos dereitos humanos e dos povos, dos dereitos ambientais e dos animais non humanos. A terra non se vende, a terra deféndese, porque poñer a vida no centro supón unha clara e firme defensa do territorio, a protección dos valores e recursos que dá a terra e que fan posible unha vida digna de ser vivida. Mas cando ditos valores e recursos atácanse, cando a vida é atacada, non queda outra que autodefensa. A loita por rachar e liberarse do xugo da dominación e opresión, por restablecer a vida como centro e orden natural. Loita que pasa polo corpo, por poñer o corpo en loita, porque é o corpo quen é agredido. A súa integridade física, afectando a súa integridade psíquica e ética, porque o corpo como territorio é campo de batalla. Corpos insurrectos, desobedientes da norma injusta, que non se deixan someter, que ante a indignación axítanse e alzan a voz en defensa propia, en defensa da xustiza e da liberdade, que se sublevan e se enfrentan corpo a corpo contra o poder, que loitan e resisten pese os golpes e os encerros, e non se rinden máis que cando xa están mortos. E aínda así, a loita segue e ata a vitoria sempre. Ante a degradación salvaxe, a terra doese, láiase e sangra igual que os corpos de todo un pobo que resiste na súa loita pola vida, na súa loita por rachar coa dinámica desnaturalizada propia de sociedades capitalistas, avanzadas económica, industrial e tecnolóxicamente, hiperurbanizadas, desconectadas do seu entorno natural, provocando a indiferencia e desafecto humano sobre o valor intrínseco do ecosistema cultural e territorial en relación directa coa propia existencia, e o abuso indiscriminado dos recursos naturais, o seu dominio e sometemento en beneficio propio. É por iso que a cidade e o rural saímos unha vez máis ás rúas para denunciar o terrorismo ambiental impulsado polos estados e mercados neoliberales, a súa extracción desmedida, sen limitacións e sen retorno dos recursos naturais, vistos como meros útiles ao servicio do ser humano, o servicio da economía global en nome dun suposto progreso que pon en xaque a sostenibilidade de toda forma de vida coñecida, coa destrucción das condicións óptimas, físicas e químicas que a posibilitan, co atentado contra a boa saúde do ecosistema, indispensable para a nosa supervivencia na Terra. Non fiques na casa, a terra chama por ti. O 24 de novembro, todes a Ourense pola defensa da terra, pola defensa da vida.